18 minutos sobre las 11 de la noche. Muchísimas anécdotas podrán imaginar que se han acumulado durante la jornada de hoy. Vamos a hacer repaso de alguna de ellas gracias a Paloma Ferro. Adelante, Paloma. Bueno, cuesta imaginar un acto más protocolario que una coronación, pero la rigidez siempre tiene que romper por algún lado. Por eso durante el día de hoy hemos visto anécdotas, hemos visto momentos curiosos. Por ejemplo, el protagonismo de las redes sociales, porque fueron muchos los invitados que quisieron autofotografiarse con la moda de los conocidos selfies. Estos son algunos de ellos, han sido muchos los invitados, como decíamos, que han querido inmortalizar este momento a través de autofotografías que después han subido a las redes sociales. Ha habido selfies de partido, como los protagonizados por miembros del PP, selfies madrugadores, como el que se sacaron los 4 primeros diputados que llegaron al Congreso, y selfies presidenciales, como el que compartieron los dirigentes de Andalucía, de Asturias y de Madrid. Otras, como la ministra de Fomento, Ana Pastor, preferían estar detrás de las cámaras, móvil en mano, para llevarse en el bolso un buen recuerdo de la jornada. Pero si hablamos de móviles, la imagen protagonista ha sido esta, la misteriosa llamada de Felipe Juan Froilán, sobrino del rey, desde el Palacio Real. Su gesto de preocupación ha sido objeto de todo tipo de comentarios en Twitter. Pero el hijo mayor de la infanta Elena ya había sido protagonista al inicio de la jornada por la curiosa ubicación que le otorgaron en el Congreso de los Diputados, codo con Pau Gasol, jugador de Los Ángeles Lakers. La extraña pareja que también ha dado mucho que hablar. La que no ha estado presente en la ceremonia ha sido la infanta Cristina, apartada de los actos oficiales, como saben, por su imputación en el caso Nos. Pero sí se sabe que ha estado en Madrid. Ayer la veíamos saliendo de Ginebra, donde tiene su residencia habitual, con una maleta. Según fuentes cercanas a la Casa del Rey, ha permanecido encerrada en el Palacio de la Zarzuela, siguiendo los actos por televisión. Todas las miradas estaban puestas hoy, además de en el nuevo rey, en la ya reina Leticia. Llevó un diseño de Felipe Varela, un traje blanco, su color predilecto para las grandes ocasiones. Lució también este color el día de su presentación como prometida de don Felipe, en el bautizo de sus hijas o con motivo de su 40 cumpleaños. Las niñas fueron vestidas por 2 modistas asturianas, la tierra donde nació su madre. Doña Leticia estuvo muy sonriente y muy pendiente de sus hijas, a las que dedicó gestos de cariño y a las que trataba de rodar en esto de los actos oficiales, por ejemplo explicándoles en el larguísimo besamanos quién era quién. Leticia pendiente de las niñas y don Felipe pendiente de todo, hasta de que nadie sufriera un accidente en medio de la euforia. Con este gesto de la mano trataba de avisar a los espectadores durante el paseo de que tuvieran cuidado con las vallas, a ver si con tanta emoción iban a tener un disgusto. Decíamos que en un acto, por muy protocolario que fuese, no podían faltar momentos de confusión, como este que van a ver de subes tú o subo yo, entre Felipe y Leticia, que no parecían tener muy claro cuál era el orden marcado para estas grandes ocasiones. Finalmente se impuso el principio de las damas primero. Pero para desliz, el del rey Felipe durante su discurso, que no parecía creerse que ya fuese monarca y todavía quería atribuirle el título de Su Majestad a su padre. También con gran emoción quiero rendir un homenaje de gratitud y respeto hacia mi padre, el rey Juan Carlos I. Hacia mi padre, el rey Juan Carlos I. Fue un discurso muy aplaudido, pero no por todos, sino con la misma intensidad en todos los momentos. Así que para terminar este anecdotario hemos querido hacer un aplausómetro del discurso de Felipe VI y vamos a ver qué temas han sido los más aplaudidos. La princesa de Asturias, Leonor, y la infanta Sofía. Quiero rendir un homenaje de gratitud y respeto hacia mi padre, el rey Juan Carlos I. Y me permitirán también, señorías, que agradezca a mi madre, la reina Sofía, toda una vida de trabajo
todos aquellos que, víctimas de la violencia terrorista, perdieron su vida o sufrieron por defender nuestra libertad. Su recuerdo Pues un día largo, Fernanda, con muchos momentos curiosos que, como decimos, pasarán a la historia. Pues muy interesante lo que nos has contado, Paloma, ese aplausómetro que nos permite un poco medir la temperatura de la emoción de las personas que estaban hoy en el Congreso de los Diputados y cuáles fueron los momentos del discurso que mejor les pareció a la concurrencia. Xosé Luis Méndez Romeu, moi boa noite. Hola, boa noite. Voceiro do PSDG no Parlamento galego. Temos un novo rei, Felipe VI. Considera Felipe VI o seu rei? Felipe VI exerce a función que di a Constitución, a jefatura do Estado, coas prerrogativas que o propio texto constitucional indica. En ese sentido, pois todas as persoas temos un deber de respeto e de lealtade. Pero non me acabo de contestar a pregunta, Considera o seu rei ou non? Considero que o xefe do Estado do país no que vivimos. Por que non estivo presente o señor Besteiro? Que seguro que sabe por qué, porque estaba convidado como presidente da Deputación de Lugo que é, e non foi. Sabe cal foi o motivo? El explicou que tiña asuntos persoais ineludibles que lle impedían estar en Madrid. Que agarda do reinado de Felipe VI, señor Romeu? Pois que se cumpla o mandato constitucional, en ese sentido que as poucas funcións que ten atribuídas a corona sexan exercidas de xeito correcto como ten exercido ata agora. Tamén sería interesante, e algo anunciou no seu discurso de toma de posesión, sería interesante que houbera unha nova sensibilidade cara ás demandas e os retos da sociedade española, que evidentemente é distinta de hai 40 anos. En ese sentido, pois, dúas referencias, unha xeneracional, outra cara ao pluralismo do país, que sería interesante que marcaran un estilo dentro desas limitadas competencias que ten o monarca. Vostedes, aquí, dende o PSDG, nos días posteriores ese anuncio de abdicación por parte de Juan Carlos I, expresaron o seu desexo de que algunhas cousas mudaran en relación ca forma de Estado, polo menos que a xente tivera ocasión de manifestarse. Que considera que teria que pasar a partir de agora? Sen dúbida, hoxe mesmo se decía tamén no discurso, sen dúbida a monarquía ten unha crise de legitimidade importante, en parte provocada pola conducta privada do anterior xefe do Estado. En ese sentido, pois sería de que efectivamente a monarquía fora un espello das virtudes cívicas que os cidadáns neste momento consideran necesarias en todos os representantes institucionais. Alén diso, tamén se facía referencia no discurso de toma de posesión a gravísima situación social e económica da que vivimos en España e que golpea de xeito especial as generacións máis novas. Polo tanto, dentro desa limitadísima capacidade que ten o xefe do Estado, sí sería interesante que esa sensibilidade cara a estes problemas presidira a súa actuación, estivera presente nas súas relacións co goberno e de algún xeito pois tentara ser un referente moral no momento actual. Xa para rematar, señor Méndez Romeu, gustaríalle que o reinado de Felipe VI fora curto ou longo? Iso depende de varios factores que non da vontade das persoas que temos un mandato electivo. Pero por que non me contesta o que pensa? O que estou contestando é que o mandato será tan largo como decidan dun lado as leis e do outro a bioloxía. Bueno, pero a vostede que lle gustaría? Que as leis acortaran o mandato máis posible? Eu, como teño expresado noutros momentos, creo que España debe ir antes ou despois cara a unha reforma constitucional e que nesa reforma haberá que plantexar todos os problemas e ver cales son as maiorías sociais. E iso é o que determinará o futuro tanto da monarquía como de todas as demais institucións democráticas. Bueno, pois José Luis Méndez Romeu, como decíamos, portavoz do Grupo Parlamentario do PSDG. Moitísimas grazas por atendernos esta noite. Boa noite. Moitas grazas, boa noite. Algo que comentar? Sobre bueno, pues esa actitud un pouco en el medio que está manteniendo el PSDG en estos últimos Bueno, tiempos. vamos a ver, é unha situación relativamente complicada para eles. Eu creo que saleu ben dela. Eu houbera salido máis claramente, verdad? Pero eu creo que saleu bastante ben dela. Eles son un partido de tradición republicana, e que, sin embargo, teñen
eu creo que por suerte para todos, un compromiso básico e constitucional coa forma de transición e, por tanto, coa reimplantación ou coa restauración, como decía Roberto antes, da monarquía. Entonces, cando se lle pregunta, naturalmente, como a preguntar se queren máis a seu pai ou a súa nai, non? No fondo, eles teñen unha resposta teórica, son republicanos, e teñen unha resposta política. Nós estamos neste consenso e non nos imos a romper máis que pola vía coa que se rompen estes consensos, donde, evidentemente, se nos poñemos todos, cada un terá, porque, claro, cando nós decimos somos fieles ao mandato constitucional e, por tanto, estamos de acordo en ser leales a esta monarquía mentre sea constitucional, hombre, querese decir que non, eso non é unha posición eterna. Bueno, hai posicións distintas dentro do PSOE, porque lembremos que Felipe González, por exemplo, dixo que o PSOE era accidentalista, que foi republicano, mentre a monarquía non era democrática, pero unha vez que se confesa democrática, que eles pasan a ser monárquicos. Foi o que tratou de explicar, pero eu teño a sensación de que están un pouco en terra de ninguén o PSOE nestes días, e especificamente o PSDG, como decíamos, o señor Besteiro non estivo no acto de hoxe, oficialmente tiña outro tipo de compromisos que non lle permitían desplazarse a Madrid, pero o feito que non está, e o discurso sempre está un pouco no medio, non, Roberto? No soy capaz de imaginarme esto, salvo que esto se casara un hijo, en fin, una cosa de este estilo, ¿no? No soy capaz de imaginarme qué compromiso te puede evitar ir al acto de proclamación del jefe del Estado. Es decir, que no soy capaz de imaginar qué grave compromiso institucional puede esto hacerte faltar al acto de proclamación del jefe del Estado. Yo tengo 56 años. Ahora tengo que pensar ya, porque esto, creo que sí, 56, creo que tengo. Creo que tengo. Sí, porque me olvido, tengo que sumar, ¿no? Es muy probable que si el reinado de Felipe VI es razonablemente largo, es decir, más o menos largo como el de su padre, es probable que no vea, o solo al final de mi vida, una proclamación. Por tanto, esto sí es un hecho histórico, es decir, que en una generación, pues a lo largo de la vida de una persona ve dos proclamaciones reales, ¿no? Por tanto, no soy capaz de imaginarlo. Voy al tema. No hay ninguna razón, salvo la decisión política de hacerlo, ¿no?, para que el Partido Laborista inglés tenga más dificultades para apoyar la monarquía en Inglaterra, o el Partido Socialdemócrata sueco, el Partido Socialdemócrata danés, el Partido Socialdemócrata noruego, no sé si se llaman así, pero es igual, ¿no? Sí. Que para que el Partido Socialista Español tenga problemas para apoyar no a la monarquía, sino la forma de la jefatura de Estado que hoy tenemos, ¿no? Claramente el Partido Socialista está en un proceso de cambio de posición. Es decir, el Partido Comunista cambió de posición, fue un partido, yo militaba en el Partido Comunista entonces, fue un partido que tuvo una posición claramente favorable a la restauración monárquica, que apoyó claramente la monarquía, que entendió que la monarquía era un elemento de estabilidad, de cohesión, claramente favorable para el futuro del país, y apostó por eso. Y el Partido Comunista ha cambiado de posición y es un partido abiertamente republicano. Bueno, pero lo dicen abiertamente y se posicionan con total legitimidad. Y con naturalidad, con contundencia y sin fisuras. Votaron que no a la ley de abdicación. Y hoy no han estado en el Congreso de los Diputados. Perfecto. Yo creo que el Partido Socialista está en un proceso de transición hacia eso probablemente, y que como en casi todo no tiene posición. Es decir, que como en casi todos los temas no tienen posición. No saben si están a favor o en contra del referéndum de Cataluña, no saben si están a favor o en contra de la jefatura de Estado monárquica, y no se puede hacer política así, en serio. Es decir, no se puede hacer política en serio. No es serio que el secretario general del Partido Socialista de Galicia no vaya a la proclamación del rey porque tenía un compromiso. Uno no va si no quiere ir y lo dice. No voy porque no estoy de acuerdo con la monarquía. Y es perfectamente legítimo. Nada que decir. Pero no se puede ya andar con estos juegos. Es decir, no es serio. Porque esto no es un partido marginal. Es el segundo partido de España, que puede ser, pasado mañana, el primer partido de España, el partido de gobierno. Por lo tanto, en este tema parece razonable exigirle una cierta claridad, ¿no? Yo enseguida te escucho, Lourenço, que temos unha chamada pendente, unha persoa esperando outro fía, pero sí que é certo que últimamente o PSOE, e en Galicia especificamente, ten certos problemas, para ser claro, ser franco, cando se lle pregunta especificamente por certas cousas que teñen que ver ca monarquía. Os que son claros, como comentábamos antes, son outros representantes do espectro político. Yolanda Díaz, moi boa noite. Boa noite. Como interpretas ti, Yolanda, o que hoxe aconteceu en Madrid?
Bueno, en primeiro lugar, creo que foi un debate interesante, sobre todo porque despois de escoitar o discurso do xa rei, non? Queda claro que hai un novo pacto pola restauración borbónica na que están de acordo os dous partidos deste final de réxime e no que, unha vez máis, a segunda vez nos tempos recentes na historia, se impide que o pobo poda decidir, non? Non puido ser na transición española, despois do franquismo, daquela estaban os sables tras de nós, agora por unha decisión tomada polos dous partidos do réxime, insisto, efectivamente se impide novamente que podamos decidir cal é o noso futuro, cal é o futuro do conxunto dos povos de España e mesmo tamén que podamos decidir algo tan elemental, non, como é optar entre a democracia en termos reais e igualitarios e mesmo tamén outras fórmulas que, como se ven a definir, son democracias limitadas ou ben democracias oligárquicas, que é o que estamos vivindo xustamente nestes días. Preguntáballe hai un momentiño ao señor Méndez Romeu si agardaba que o reinado de Felipe VI fora curto ou longo. No seu caso, Yolanda Díaz, que espera, que cree que vai acontecer? Desde logo, os tempos son convulsos, non sabemos o que vai a pasar, se están equivocando, negando dotar, non, de decisión ao povo, sobre todo porque o que se algo nos ensinaron as eleccións pasadas, non, as eleccións europeas, é que a xente está radicalmente farta de que outros decidan por nós, a xente quere pan, teito, traballo, están fartas de corruptelas, están faltas, por certo, algo do que non falou o xa rei, non citou para nada a corrupción que estaba espallada, non, todas as institucións, mesmo para loitar contra ela, non? Por tanto, a cidadanía, insisto, quere mudanzas, quere tomar parte dos procesos políticos e quere, sobre todo, que o povo tome decisións reais, non? Que non señan outros que parecen ser non neutrais e que non o son, os que estean a decidir polas nosas vidas. Por tanto, imos ver o que acontece, porque, insisto, aí fora hai outra realidade que non ten nada que ver co que hoxe vivimos no Congreso dos Deputados. Bueno, Yolanda Díaz foi unha das persoas que hoxe estivo nesas manifestacións de protesta, nesas concentracións a favor de Galiza pola República, un pouco en contra dos actos que hoxe tiveron lugar en Madrid. Firmouse, aprobouse un manifesto, apoiouse un manifesto no que, entre outras moitas cousas, dice que a monarquía é incompatible cun sistema democrático. Pensan isto realmente? Sen lugar a dúbidas, que o principio sustancial no que deben de fundamentarse os regímenes democráticos é na igualdade. Se hai algo, unha metáfora non da desigualdade, sen lugar a dúbidas, esa é a monarquía. É dicir, é tan arcaico que esteamos a falar de linaxes, que esteamos a falar de sucesións, que esteamos a falar de dereitos, non, sanguíneos, é dicir, non de ollo sanguíneo, de que realmente se sucedan uns aos outros por razóns, insisto, dende logo impropias deste século, que, sin lugar a dúbidas, eu afirmo tamén que é bastante impropio que esteamos a estas alturas defendendo, non, ese regime que queren chamar democracia e que eu insisto non é formalmente unha democracia, pero a democracia, polo menos no que nos defendemos, debe ter contidos materiais e, dende logo, insisto, grande parte do texto constitucional está sin desenvolver porque os partidos do réxime, a oligarquía, impide que se desenvolva. Falo claramente dos dereitos económicos, falo claramente do artigo 92 do texto constitucional, no que aínda nos teñen que explicar por que razón non podemos decidir se queremos unha monarquía ou queremos unha república. É dicir, tanto medo teñen a decisión que tome o povo, porque non pasa nada, é dicir, que a xente opine, que vote e gañará a república ou gañará a monarquía, pero en todo caso que seña o povo o que decida que é o que quere ser. Creo que xa somos demasiado maiores como para estar vivindo, non, os debates que hoxe estamos vivindo. Pode haber quen diga, Yolanda, que países como Suecia tamén son unha monarquía, e eu non sei se estamos en condicións de dubidar do seu carácter democrático de países como Suecia. Non, pero si unha decisión mesmo unha discusión mesmo académica, é dicir, constitucionalistas, insisto, que definen un sistema democrático só pola forma na que se emite, non, esa toma de decisións, é dicir, simplemente con que se vote entenden que eso xa é unha democracia, e hai constitucionalistas, moitos deles, que afirman que unha democracia debe estar dotada ademais de carácter sustantivo ou de carácter material, e mesmo se afirman
con carácter fondo, non? Que realmente, cando non se garanten os dereitos fundamentais, non hai democracia. De logo, eu me inclino por esta segunda opción, na que, insisto, estamos vivindo como están sendo agredidos todos e cada un dos dereitos fundamentais no noso país. A xente está no paro, non ten prestacións sociais, a xente está botando as súas casas, mentras outros están facendo negocio de maneira absolutamente obscena. É dicir, realmente alguén non está facendo un grande negocio con esta crise que estamos a denominar estafa. Por tanto, insisto, dende logo é unha brutalidade o que estamos a vivir, e o que está funcionando aí fora, dende logo non é, insisto, o que pasou no Congreso dos Deputados. Por tanto, imos ver se estamos diante de Felipe VI o breve, como xa lle chaman, ou realmente estamos consolidando, non, ese regime que, insisto, se ten pactado antes das eleccións europeas, en a que, como se ten dito xa, non, fomos chamados a ese pacto de Estado e rexeitamos ese pacto de Estado. Por tanto, isto ven de atrás, o réxime sabía perfectamente o que estaba pasando. Temos que deixarlo aquí. Yolanda Díaz, moitísimas grazas por atendernos esta noite. Unha aperta. Lourenço. A ver, eu creo que, en efecto, que dixo ahora Yolanda Díaz, eu me quedo coa idea de que a monarquía como metáfora, efectivamente, non? É dicir, pero a crise non é unha metáfora, a imperfección democrática ou a democracia perfectible, non? Tampouco é unha metáfora, esos son terreos nos que sí que a xente está disposta a discutir, a maioría. Por que digo isto? Porque efectivamente, decía Roberto antes, con pouco comprensión hacia o PSOE, que eu podo entender, pero é que é incomparable, é un problema de memoria e de historia, e iso non se pode sustituir porque xa pasou, e se reconstrúe na memoria, pero é así. Agora está reconstruído o PSOE, non digamos xa o PC, non? Que non existe, por outra parte. Pero a historia do Partido Laborista ou do Partido Socialdemócrata sueco ou noruego ou danés coas súas monarquías non ten nada que ver coa historia. E tú decías antes, Castelao decía eso, claro, hoxe se de outra forma ou mellor da mesma, pero Castelao non está aquí para decilo. A cuestión é, e eu creo que isto é evidente, eu decía outro día moi ben nun artigo Xusto Veramendi, que por certo é de tradición, acción e familia republicana. Decía algo que ás veces olvidamos e que estaréis de acordo conmigo. A democracia, no momento da transición, foi o importante. E a forma de Estado, e dai o accidentalismo do que fala Felipe, que é coherente co que el quere decir, era o que decía, por certo, a CEDA na Segunda República. Somos accidentalistas, non nos importa a forma de goberno. E esa decisión a tomou mayoritariamente a oposición, toda a oposición, xunto cos que acordaron, e foi unha decisión democrática na transición, non? E aí está tamén, xustamente, a legitimidade do rei da que se falaba antes, en aceptar ese acordo político e acordo constitucional despois, un acordo electoral e unha forma irrefrendado, ademais, en sucesivas votacións. Pero hai unha cuestión que eu creo que é importante recordar, ¿no?, para evitar estas confusións entre o pasado e o presente, ¿no? E é que o Partido Comunista autoliquidouse, e os que estabades ali o recordades, autoliquidouse con ese acordo. O sea, nunhas eleccións se mantuvo por inercia e nas outras desapareceu. O sea, quedou reducida a 2 diputados. E se convierte en Esquerda Unida, pois unha... Pero en parte por eso. Fundamentalmente por eso. Porque o outro actor político, non só por eso, pero o outro actor político, que é o Partido Socialista, foi capaz de non facer eso. Porque xa fixo o PC, non tuvo que facelo del. E foi capaz de manter os guiños, como mantuvo na cidade de Coruña e como mantuvo en todas partes, que están reflexados incluso dunha forma moi evidente que eu sempre explico aos meus alumnos. No extremo das montañas de Galicia, ganan as municipais desde o ano 79, sempre o Partido Socialista. Donde acabou o frente de guerra do 39, nesas provincias ganou o Partido Socialista as primeiras eleccións. Eso, efectivamente, é o reflexo de 39 anos antes, 37 anos antes, nada máis. E o Partido Socialista fixo o seguiño. Hoxe ven un artigo moi interesante, por certo, de Santos Juliá, negando que haxa tradición republicana do Partido Socialista e do Partido Comunista. O cal é verdade, pero é siblinamente verdade nada máis, non? É dicir, o Partido Socialista, hoxe en día, efectivamente, ten este tipo de reflexos. Non sei se está cambiando de posición ou non, pero o Venda Romeu e escutei moitas veces decir que, o dixo Barreiro antes, eles reclamanse de tradición republicana. Efectivamente. Estuvieron en goberno republicano. Dejad un momentino. E eu creo que na transición utilizaron ese asunto dunha forma... Había moito voto republicano na transición, claro que sí. Os escucho seguida, Roberto e Xosé Luis. Déjame que rematemos esta ronda que estamos facendo polos líderes políticos galegos con Xavier Vence. Moi boa noite. Hola, moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Que sinte hoxe despois da proclamación de Felipe VI? Pois sinto unha gran decepción porque eu creo que se perdeu unha oportunidade
para facer uns cambios que desde hai moito tempo eran necesarios e que posiblemente pola rutina da continuidade derivada da transición con un monarca ao frente, pois parecía que non había momento oportuno para plantexar unha reconsideración do modelo de Estado e tamén de outras moitas cousas que están incluídas na Constitución actual, e este eu creo que era o momento oportuno para abrir unha axenda de reconsideración de todas esas cousas, non? Da forma de Estado, da modernización de verdade desa forma de Estado, que sin dúbida pasa por unha forma plenamente democrática, que é a forma republicana, eso en términos xerais, pero tamén, sobre todo, pasaba por resolver un problema que quedou sin resolver na transición, que é o problema do recoñecimento das nacións sin Estado dentro do Estado español, o recoñecimento pleno desa pluralidade nacional, que eu creo que hoxe é a todas luces unha das demandas que está moi viva en unha grande parte destas nacións, en particular en Cataluña, de xeito moi potente, non? E en Galicia tamén era o momento de resolver esa cuestión e eu creo que se está intentando tapar ese problema, a crise do réximen, a profunda deterioro do sistema institucional, esa corrupción que invade todo, e esta crise do modelo territorial estás intentando tapar con un cambio de cara, e eu creo que é un error, porque non se está resolvendo nada e queda todo co discurso de Felipe VI, pois creo que queda todo aberto, non? A que lle sonou o nome de Castelao na boca de Felipe VI? Pois retórico, pura retórica, porque non viña a conto no sitio onde o menciona, e desde logo o que non houbo no seu discurso foi nin tan siquiera unha mención a algo que está na propia Constitución do 78, que é as nacionalidades históricas, non? O artigo 2 da Constitución fala de nacionalidades. El en todo o seu discurso foi incapaz de mencionar a palabra nacionalidades, e xa non digo de nacións, non? Falou solo da gran nación española, desa unidade nacional por enriba de todos, da gran nación que el simboliza coa corona, non? En ese sentido foi moi rancio, e creo que non está máis foi decepcionante mesmo para os que tiñan poucas esperanzas no novo monarca e no discurso do novo monarca, porque eu creo que quedou moito máis rancio do esperable, porque o normal era que no contexto no que estamos tivera cando menos un certo aceno de cara a esas reivindicacións das nacións de Cataluña, de Euskadi e dos demais, e tamén do que aspiramos os galegos, pois un certo recoñecimento de que aí hai un problema por resolver. Pois non, houve justamente a negación do problema, e eu creo que é un craso error. Xa para rematar, señor Vence, o Bloque Nacionalista Galego estivo tamén neste manifesto que hoxe se trasladou ás rúas de varias cidades galegas, Galiza pola República e polo dereito a decidir. Como van concretar esa proposta de que Galiza sexa unha república? Bueno, eu creo que o que se está demandando é o recoñecimento do dereito democrático a que os povos decidan, e o que queremos é que se abra un proceso constituinte que recolla plenamente o dereito democrático a que a ciudadanía decida en xeral a súa forma de Estado, que pode elixir o seu xefe de goberno. Realmente para min resulta unha escena bastante atrabiliaria ver como estamos elixindo a un xefe de Estado, ou se proclamou hoxe un xefe de Estado vestido de militar, o cual creo que é un anacronismo absoluto, é un anacronismo absoluto ter unha monarquía, e eu creo que eso é algo que hoxe choca co sentimento básico dun demócrata, non? E desde logo nós queremos que a xente teña dereito a decidir, e que teña dereito a decidir ese tipo de cousas, a forma de Estado e o seu xefe de Estado, e desde logo nós como nacionalistas aspiramos a que se nos reconoza o dereito a que as nacións podan decidir o seu futuro cando maioritariamente así o demande o pobo correspondente, o catalán, o vasco ou no seu momento o galego. O galego. Pidolle unha resposta breve, que estamos casi fora de tempo xa. Chegaríalles cunha república española ou non? Ou o que aspiran é unha república galega? A nosa aspiración é obviamente un Estado propio que poda estar integrado no mundo e participando no mundo en pé de igualdade con outras nacións e tamén con outras nacións españolas, compartindo aquilo que decidamos ou que se poda decidir compartir. Pero, desde logo, tamén somos conscientes de que a apertura dun proceso
constituinte republicano no Estado español, si é plenamente republicano e democrático, debería ir acompañado dun recoñecemento das nacións que hoxe conforman o Estado español, co cual tamén iso sería un paso positivo, non? Pois a ver, Vence, moitísimas grazas por atendernos hasta hora casi de madrugada. Boa noite. Moitas gracias a vos e moi boa noite. Xosé Luis. A ver, eu quería facer unha pequena intervención, por decirlo de alguma maneira pedagóxica, porque este tipo de intervencións están nos levando a un debate no que non estamos. Todos estamos de acordo en que o povo español ten dereito a decidir a forma de goberno. Todos estamos de acordo en que se a maioría quere unha república, debe instaurarse unha república. Non conoceu a nadie que non pase por eso. Onde está a falacia da cuestión, eu tamén creo eso, onde está a falacia da cuestión é quen ten que decidir en que momento se aborda unha reforma constitucional. E a reforma constitucional decídeno os acordos de maiorías, non as minorías que utilizan ese modelo para dar a sensación de que estamos nunha permanente inestabilidade. De tal maneira que todos os españoles saben que si ganan las elecciones que vienen Podemos, el Bloque, Izquierda Unida, Esquerra Republicana, habrá una reforma constitucional. Y yo no me opondré a ese hecho. Reconoceré la legitimidad para plantearla y si ganan, reconoceré la República entusiasmado. Y aprenderé a tocar en el piano el himno de Riego, que ahora no sé. Pero habrá que meter una parte... Pero donde está la falacia es en decir... Donde se fue exactamente lo que fichó Alfonso XIII. Donde está la falacia en este momento es en decir que cada cual tiene derecho a pedir un referéndum cuando le da la gana, que eso es lo que no se puede hacer. Por tanto, ese solo es el debate. No estamos debatiendo nada de lo que dijo Yolanda Díaz ni nada de lo que dijo Ángel Berz. No, si los gallegos tienen, la prensa tira mucho, si los gallegos son mayoría para tirar por la República, tiraremos. Y yo no me voy a exiliar por ese motivo. Al contrario, ¿pero tú lo ves o no lo ves? Que lo de la República Galega, sí. A ver, por la línea de resultados electorales, no solo no veo la República, sino que no veo ni al Bloque. Pero eso es un tema totalmente distinto y no forma parte Manuel, de esta... te escucho enseguida, pero tenemos que hacer una última pausa de publicidad. Nos queda todavía un pequeñito tramo de programa en el que quedan algunas cosas interesantes, incluida una comparación del año 75 con el año 2014, ¿no?, en el que nos encontramos, cómo hemos cambiado. Hasta la música ha cambiado una barbaridad. Enseguida regresamos.